O mar ten esas cousas, o mar dá axuda, é o que dicimos nós sempre, pero tamén leva. Non fai falta ir moi longe, vas a calquera ría, a calquera porto, e hubo desgracias do mar. Sea dunha maneira, sea doutra, hubo desgracias, hubo naufragios, hubo afogados, hubo xente que perdeu a familia, que perdeu xente do mar, non. É moi difícil que toda a costeira, a nosa costa de Galicia, que vas a un porto solo e que non che poidan contar unha desgracia do mar. É o mar. Falando de naufraxios, participaches nun, axudaches a rescatar un barco ou a tripulación dun barco que naufragou, foi concretamente o Furacán. Sí, eu non me cheguei a collelos, colleu-nos meu irmán. Meu irmán colleu os dous tripulantes que viñan nadando. Vamos a ver... Foi na ría? Foi na ría. Viñan xa para a terra. Era un día de temporal de nordeste, de moito nordeste. Era un barquiño pequeno de 9 metros ou así. E viña cas nasas a bordo. Cas nasas. Un golpe de mar, correulle as nazas para un costado, non volcou deso. Meteronse outra vez no abrigo, colleron o abrigo do vento e colocaron as nasas. E volveron a salir. E pegoulle outro golpe de mar e tumbou a embarcación, virouna. Naufragou. Viñan os tres nadando para a terra, porque estaban a 300 metros ou así do porto. Xa se vía o faro, viñan ao porto, e viñan nadando. E o patrón pegoulle unha volta á cabeza, non sei, según contan o que pasou, vou dicir porque se sabe isto despois. E nadou para o barco e agarrouse ao timón. O barco quedou así co timón para arriba, o barquiño quedou co timón, e agarrouse ali. Os outros dous tripulantes viñeron nadando para a terra, Viña meu irmán tamén, para amarrar para Porto, pasa por o lado deles un mariñeiro de casualidade, porque isto era as 2 da mañán, Claro. Isto non se vía nada. Sinteunos gritar, e vai un mariñeiro de meu irmán, foi ali e dille, que hai xente no mar e tal. Puxeron o reflector e tal, efectivamente. Había dous rapaces que un ainda navegou comigo despois, andou traballando comigo. Eles foron os que contaron a historia. Por iso eu vos podo dicir como foi, claro. Porque eu sempre dixo que nos naufragios e na caixa supervivientes, ao 100%. Ao 100% é moi difícil de saberlo, non? Podes ter unha aproximación moi boa, pero ao 100% nunca se sabe. Por iso se supo que o patrón dou volta, viña nadando os tres, e dou volta para apareceu dali a 2 millas máis para baixo, ali frente ao Porto do Son, a flote. Sí, pero morreu dun infarto. Claro, uf. Porque se morrera afogado, iba para baixo. Segundo... E salimos despois, todos, para buscalos. Eu fui o que localicei o barco ao fondo despois, ca miña sonda, como os aparatos, e está aquí. Ali, Claro, porque iso que estás contando é moi importante, segundo, como ao final sodes unha familia, os mariñeiros, e como uns sempre lle botades unhas mans aos outros porque sabedes que en calquer momento podedes estar nesa situación. Se che parece, cambiamos ahora un pouco de rumbo, porque despois de tanto tempo no mar, a miña pregunta é, a ti gustaríache agora viaxar coa túa Marisa, pero xa que non sexa no barco? A ver... viaxar a que te refieres? De vacación? Claro, levar a Marisa máis ti de paseo por aí. En cruceiro, por exemplo, gustaríache? Pois non sei, pois a mellor sí, non sei que che diga, pero vamos a ver, nós tamén xa facemos as nosas cousas. Cando nos apetece, pois collemos o coche, vamos a botar unha semana a calquer sitio, cousiñas pequenas destas, pero sí que as facemos, non? Bueno, eu penso que a volta de tantos anos, cando estás con unha persona, cando estás con unha parexa, hai unha pregunta que seguro que queredes facer, que é esta: volverías a facer o mismo? Sí. Non, seguro que queredes facer. Eu vou vos dicir, refiérome ao matrimonio, á parexa. Eu digo-vos unha cousa, non sei, e non creo que o sepa nadie. Eu podo vos dicir que a min, ao que cheguei aquí, pois seguiría como estou, pero tampouco tes a oportunidade de mirar outra cousa, e ter outra cousa, para comparar. O máis fácil é dicir, cheguei aquí,
Non sei se me explico. Pero non irás pedirlle o divorcio a Marisa en directo ahora aquí e buscar compañía no noso programa, segundo. Non me refería a eso. Non me refería a eso. É que había que comparar con outras cousas, non? Bueno, supuestamente. Volvendo á relación do mariñeiro co mar, eu digo sempre que é unha relación de amor-odio, non? Amor porque o mar dá tanto e odio cando chega o momento de cobrar, cando quita. Pero tamén é unha relación que tendes coa soidade, pero é unha soidade buscada la vos. Este que é un programa de soidade non deixa de ser unha soidade buscada por vos mesmo. Home, hai veces, está ben que me preguntes eso, porque hai veces que estou na casa, estou solo, estou facendo as miñas cousas, que pois arreglo-lle aparellos a eles, fago as cousiñas. E hai veces que cando levo 2 semanas ou así sin ir polo muelle ou tal, pois necesito ir a reencontrarme con mí mismo, ir ao muelle, ver os barcos, ver, pois necesitas eso, non? O mar é o todo, Marcial, é compañeiro, é familiar, é bandido. Sí. É o que digo, esa relación amor-odio, non? Non sei que ten o mar que tanto lle queredes e ao mesmo tempo neses momentos complicados tanto odiades. É o que che dixía. Mañá é o día do Carme. Que lle dirías a eses homes e mulleres, compañeiros de profesión, que lle dirías de cara á celebración de mañá? De cara? A celebración de mañá, día do Carme. Pois eu penso que non lle teño nada que dicir, porque todos pensan máis ou menos como a mí. É un día moi importante, é o día do Carme, é un día de celebralo, de contar aventuras, de contar días de pesca. Hai veces que de 100 kilos pasamos a 500, xa sabes como somos os mariñeiros, pero é un día deses para estar en familia, ver aos compañeiros e ver a xente do mar, a xente que queres, non? Bueno, iso é o máis importante, segundo, que poidades, como ti dis,